cousa, que son Eva García Sesto, tamén son asesora de bibliotecas escolares e por tema de logística, bueno, vou presentar eu esta mesa, que realmente estou encantada de estar aquí escoitándovos. Nada, hoxe temos con nós mestras de dous centros, do centro de CEI Nicolás del Río de Cedeira e do centro do CEI do Foxo da Estrada. Van a presentarnos as súas experiencias de radio. Temos que ver, e as dúas recollen así, a radio como ese espacio ao servicio tanto do centro, e ver como participou no desenvolvemento do proxecto do centro, ao servicio para alumnado para a adquisición, traballar o seu currículum, e a radio para achegar as competencias do noso alumnado. É curioso que os dous centros traballaron na radio, chamáronselle, porque son centros que traballan en radio, e demais, como estamos co lema do teatro, neste caso teñen experiencia de radio en teatro. E xustamente os dous contaron con especialistas de teatro, personas que os puderon orientar. A veces dicimos, que sorte tiveron. Querer e poder, e a veces hai que solamente abrirse un pouco e descubres que hai ao teu redor xente que pode botar unha man e pode colaborar con nós, non? Bueno, eu estou segura que estas experiencias van a impulsar a inclusión da radio como unha ferramenta máis nas escolas, unha ferramenta potente, e xa non quero roubar máis tempo, só quero decir gracias, moitas gracias por compartir o vosso traballo. En algún caso é a primeira vez que comparten e ben sabemos o duro que é eso, porque hai nervios, porque visibilizas todo o teu traballo, pero eu creo que é de tan agradecer. E tamén estou segura, Marta, que na preparación dese traballo aprenden tanto os que escoitan como o que o prepara, porque reflexionas sobre o que estades facendo, descubres o que está mal, e é un avance, pero dende logo agradecemos moitísimo visibilizar boas prácticas e que sí que temos moitas, vale? Bueno, boa tarde, eu son Marta, voume levantar, que domino máis o espazo do baile. Prefiro, non sei se estades cómodas e me escoitades. Como dicía Eva, pois é a miña primeira vez, entón, vou aquí a apoiarme no meu textiño, pero se tedes algunha pregunta ou iso, podedes pararme e preguntarme. Bueno, eu son a coordinadora de radio na Biblia no meu centro e veño a presentarvos o traballo que fixemos en Foxo nas Ondas. O CEI do Foxo é un centro do Concello da Estrada. A parroquia na que se atopa chamase Rubín, que está a uns 8 kilómetros máis ou menos do núcleo urbano. E o lugar é o Foxo, é o que lle dá nome ao noso centro. O noso centro é un colexio de liña 1, no que están escolarizadas un total de 123 crianzas, e o claustro formámoslo un total de 17 mestras e mestres. O noso centro educativo inaugurouse alá polo ano 1975, ten pois unha longa traxectoria que sería moi complicado de contarvos así rapidamente. Entón, creo que o que mellor o define é o seu lema. O mellor faro para impedir que os povos tropecen é unha escola. Ben o saben as miñas compañeiras que están aquí arroupándome hoxe. Esta frase é unha frase escrita por Varela Buxán e recollida na revista Unión Estradense do ano 41, que foi dirixida por Castelao. O CEI do Foxo conta con moitos espazos especiais, xa que cada mestre que por ali pasa, pois de alguna maneira vai deixando a súa pegada, pero dous dos máis significativos son a Pinacoteca Paco Lareo e o Xardín da Poesía María Portopuente. Rosa María Ferreira, que está hoxe aquí con nós e que estivo fronte da biblioteca durante moitísimos anos, soubo coidar moi ben destes dous espazos con moito tino. A Pinacoteca recolle obras de artistas locais que foron pasando polo noso centro,
para facer algún obradoiro co alumnado e foi inaugurada polo propio Paco Lareu, un artista moi coñecido na zona. E o Xardín da Poesía é o espazo que nos recibe cada día ao entrar. É ese espazo no que se xunta toda a comunidade educativa cando convidamos a algún persoeiro. Cando nos visita, ese espazo engalánase con poesías penduradas das árbores. Entón é o espazo no que a lectura se mimetiza coa natureza, e nel pois tamén se crea, cántase, pois dramatízase, recítase, pasan ali moitas cousas, moitas actividades relacionadas ca biblioteca. No medio do xardín hai unha estatua que homenaxea a María Porto, e as persoas convidadas, cando veñen, van deixando a súa pegada plantando árbores autóctonas ao redor dese espazo. O Xardín da Poesía é unha extensión da nosa biblioteca, que tamén ten moita historia. Participamos no Plan B dende o 2007 e unha das súas ampliacións foi inaugurada por Xosé Neira Vilas e por iso actualmente leva o seu nome. A mascota da nosa biblioteca é Fuxú, un trasno da especie furabolos, deseñado por un ilustrador da Contorna, que se chama Heitor Picallo. A nosa biblioteca é testemuña da visita de moitos autores e autoras que levan pasado polo centro e que van sendo referencia tamén para o noso alumnado. Cada un deles deixa unha pegada en nós e como agradecemento nós pois homenaxeámolos co recuncho de autor, que se trata de un espazo no que se pode consultar toda a súa obra e incluso pois en seres persoais que nos van agasallando nas súas visitas. A biblioteca é un espazo de encontro e participación de toda a comunidade que pretende ser aberto e nel pois nacen todo tipo de propostas, como dela parten os PDIs do noso centro, que sempre levamos a cabo e que se van concretando por aulas. O proxecto documental integrado do ano pasado chamábase No Foxo, coidamos do noso. E, ademais de que o alumnado coñecese os obxectivos de desenvolvemento sostible, pois tiña como obxectivo a transformación do entorno máis inmediato para contribuir coa Axenda 2030. A biblioteca acolle e centraliza moitos outros proxectos como o Clube de Lectura, Escoitos Maiores e Aprende a Pensar, os nosos autores ou os Pereiriños, que é un boletín informativo que se leva editando polo profesor Xosé Luna dende hai máis de 21 anos ininterrompidos e que recolle as actividades que se van facendo durante o curso, ademais de algunhas recomendacións lectoras, entre outros textos. Tamén, dende a biblioteca, se lanza pois o programa de voluntariado de lectura, Lectura e Familias, e Biblioteca Creativa ou o Museo Vai á Escola. É o que hoxe vimos presentar aquí, que é, polo que estamos aquí, Foxo nas Ondas, o programa de Radio na Biblio. A verdade é que este é o terceiro curso que nos iniciamos en Foxo nas Ondas. Temos moita sorte de estar aquí. Bueno, por eso estamos moi agradecidas de estar aquí, non? Entón, pois, imos medrando pouquiño a pouco e o que facemos é dende construir a nosa propia experiencia. O programa, podes nos pasar? O programa comezou con unha axuda que nos dan de Radio na Biblio. Esta dotación é unha axuda grande, pero bueno, nos fixamos un estudo da infraestructura, un estudo pedagóxico, e pensando nas posibilidades que lle podíamos sacar a dotación, pois quedábasenos un pouco curta. Polo que decidimos dedicar unha partida extra dos nosos gastos do cole a acondicionar o espazo. E tamén solicitamos axuda das familias. Comezamos, pois, facendo unha cabina insonorizada para poder gravar con calidade. Mercamos unha mesa de son
os micros e buscamos un nome entre toda a comunidade educativa realizando propostas por aulas. E o máis divertido que fixemos foi crear a nosa propia cabeceira, neste caso con música de un grupo local que ensaiou e que se creou nas inmediacións do noso cole e queremos compartila con vos. A ver se se escoita. A ver se se escoita. Foxo nas ondas. A radio dende o corazón dos pereiriños e as pereiriñas. Foi un proceso creativo interesante para as crianzas e tamén para nós. Unha vez creada a infraestructura e dotada de material básico necesario para poñer en marcha a radio, procedimos á formación de usuarias. O primeiro obxectivo foi que se familiarizaran co espazo, por onde se pode pasar, por onde non se pode pasar, onde hai cables, onde non. Despois tiñan que familiarizarse coa mesa de son, cos micros, non é nada fácil falar diante dun micro, cos altavoces, e por último, lanzarse a falar e tamén perder a vergoña. Por iso, comezamos sempre con preguntas simples e fáciles como cal é a túa cor favorita ou cal é o teu animal favorito. Contamos chistes, contamos contos, novidades, gravamos cancións e non co ánimo de difundilas, senón co ánimo de gravar por gravar. Esta formación inclúese na programación da área de música e realízase con todos os cursos dende infantil ata sexto de primaria. A formación de usuarias vai en dúas direccións, dunha banda cara ás alumnas e doutra tamén cara ás mestras, para que se animen a incluir a radio dentro da súa programación de aula. A mesa da que dispoñemos foi elixida con moitísimo tino, porque entendemos que é unha mesa que facilita a autonomía do alumnado. Está deseñada especialmente para elaborar podcast. Ten 4 entradas de micro, 8 botóns de cores, que podedes ver aquí, que están disponibles, xa traen sons, como por exemplo risas, aplausos, ou mesmo podes incluir ti algúns como a cabeceira. Tamén permite gravar, como ten unha pantalla táctil, podese borrar ou gárdase facilmente o que se grava. Permite gravar nunha tarxeta dentro da propia mesa sen ter que usar un ordenador, pero tamén se pode conectar no ordenador e gravar directamente nun programa. Nos utilizamos Audacity porque temos Edisgal e os nenos e nenas teñen este programa libre, entón é moi fácil para nós. Outra cousa moi interesante desta mesa é que ten Bluetooth. E o Bluetooth fai que se poida conectar, por exemplo, a un móvil, podendo gravar entrevistas por teléfono ou conectándose en directo coa radio local, por exemplo. A hora de comezar con Foxo nas ondas pensamos moito tamén en como lle íbamos dar difusión a todas as creacións que fixéramos. Entón, xunto co equipo TIC, decidimos crear un blog para dar visibilidade aos podcasts e que que todo o mundo, toda a comunidade educativa poida escoitalos cando queira. Nos utilizamos a plataforma iVoox para subilos e cargalos na internet. Compartímolo despois neste blog onde ao que podedes entrar se queredes dende a página web do noso cole, na icona de Radio na Biblia. Pero o que máis nos impulsou a facer podcast teatralizados, dende logo, foi o obradoiro que tivemos de Radio na Biblia con o curso pasado con Cristina Collazo. Cris é unha actriz da zona, que vive pola zona, convidámola. A formación tamén desta volta veu en dúas direccións. Primeiro, cara ao alumnado, escollimos a cuarto, quinto e sexto de primaria, e por outra banda, formación tamén para as mestras, na que se implicou a práctica totalidade do claustro. A verdade é que foi moito que rimos, e o que nos divertimos con ela. Durante o obradoiro,
centrámonos en traballar a radio como medio de comunicación e expresión. Fixemos exercicios para a boa dicción, como o de meter un obxecto entre os dentes para practicar a palabra que non nos sae. Analizamos as técnicas de cuidado da voz, como por exemplo o vocal fry, que é conseguir pechar as cordas vogais até relaxalas de todo. Tamén fixemos outras, como por exemplo de sacar o son nasal, darse unha masaxe facial ou practicar a comer chicle para preparar as cordas vogais para falar, que serían como exercicios previos antes de poñerse a gravar. Agora mesmo creamos un espazo onde elas poden estar facendo estes exercicios antes de entrar a gravar na radio. Un recuncho. Tamén no Obradoiro traballamos os diferentes tipos de voz. A voz grave, a voz aguda, a voz triste, a voz enfadada, alegre, con niveis diferentes de tristeza, de alegría. Pero tamén procuramos recursos para crear unha ficción sonora. Por exemplo, demoslle ao alumnado un relato e en parellas un tiña que representar mímicamente ese relato e outro tiña que facerlle os sons. Recordo, por exemplo, cando que tiña que cepillar os dentes, non? O acto de cepillar os dentes. Pois un cepilla os dentes, abre a billa e outro fai os sons con obxectos que teña polo lado, cos pés, co corpo, coa voz, intentando utilizar toda a súa ficción sonora, non? Que ten ao seu lado. Realizamos o mesmo tamén con un conto que escollimos da Biblio. Cris dixolle ao alumnado que podía escoller un conto da Biblio e realizamos isto mesmo con un conto. Por último, aprendimos exercicios tamén de relaxación, que son moi importantes a hora de practicar, por exemplo, a respiración diafragmática, e que son moi importantes tamén para ese cuidado perfecto da voz. Cando remataron os obradoiros, a verdade é que quedamos con sensación de facer máis teatro radiofónico ou teatro falado sen xestos. Demoslle un repaso a todo o que aprendemos e decidimos que os nosos podcasts, ademais de traballar os contidos das diferentes áreas e de ir encamiñados a conseguir os obxectivos do proxecto anual, pois tamén incluirían a partir de aquí teatro radiofónico. E un dos primeiros podcasts que gravamos foi co motivo da conmemoración do Día Mundial da Radio. Foi un episodio guiado polo alumnado de segundo, un programa distendido no que o alumnado lle vai preguntando a todo o profesorado pola radio. Algún fito histórico importante que escoitaras pola radio, cando escoitas a radio, que emisoras escoitas. Estas foron algunhas das preguntas que o alumnado lle fai ao profesorado. E o alumnado agasalla ao mestre dándolle lanzándolle a canción que máis sonaba o día que naceu. Un episodio divertido que, se queredes, tamén podedes escoitar en Foxo nas Ondas. E foi xusto aquí cando entramos a formar parte de Ponte nas Ondas, de Escolas nas Ondas, e xa formamos parte do mapa de Escolas nas Ondas. Da que, se tendes radio, vos animo a formar parte, que é unha asociación de radios de escolas moi chula. Como vos contaba antes, a nosa biblioteca é moi activa. O club de lectura, que se chama acrolectofilia, que é unha palabra que nos agasallou Armando Requeixo e que significa amor excelso pola lectura, leva en funcionamento dende fai moito tempo. Temos dous grupos, un de crianzas e un de adultas, no que participamos familias e mestras. Nunha xuntanza do grupo de adultas decidiuse ler un poemario de Luisa Villalta, un poemario que se chama Palabras ingrávidas, e que foi editado por Armando Requeixo, persoeiro que moitas veces tamén nos ten visitado no noso centro. No recuncho estaba esta xoia, o último poemario de Luisa Villalta, nunha edición fermosa, así que foi ben doado de cantarnos por este exemplar para ler no clube de lectura. Aproveitamos dende o club para indagar sobre a obra da homenaxeada e facer unha selección de libros para mercar na biblioteca do centro. Conseguimos todos estes que vedes aquí,
menos un. Teoría de xogos, que foi unha novela que nos chamou a atención porque narra como se senten 5 personaxes ao toparse con cambios sociais da época na que viven. Gustoume moito que pola mañán dixeron que era como importante coller as ideas dos textos para despois traelas á actualidade. Un pouco foi o que intentamos facer con unha actividade que despois vos conto. No noso cole sempre celebramos o Día da Poesía e este ano, ademais de facer un concerto no Xardín da Poesía, pois convidamos a unha nai do Clube de Lectura a ler poemas de palabras ingrávidas, xusto ao carón do mural que adornaba a entrada do noso cole. Por outra banda, as alumnas e alumnas de cuarto propuxeron facer un podcast sobre Luisa Villalta, vindo coa tradición do ano anterior na que xa realizáramos un para homenaxear a Francisco Fernández del Riego. Foi doado integralo na PDI do centro, xa que ao principio de curso as mestras e mestres repartimos por aulas os obxectivos de desenvolvemento sostible a través de un gran xogo. E a clase de cuarto tocoulle, entre outros, o ODS número 5, Igualdade de Xénero e Empoderamento da Muller. Polo que decidimos resaltar a figura de Luisa Villalta e programar actividades dende as diferentes áreas traballando de maneira interdisciplinar. O obradoiro era integrar as aprendizaxes de radioteatro. Era co obxectivo de integrar estas aprendizaxes e tamén de que o alumnado fose o propio creador do seu podcast dende o inicio ata o final. E comezamos o traballo na área de lingua galega, onde se lle presentou unha selección de palabras que escribiron cada unha segundo a súa creatividade e esas palabras quedaron expostas no Museo de Aula. A posteriori tamén se fixo unha lectura conxunta do libro Alma de violino de Beatriz Maceda. Na área de plástica, relemos as palabras e pensámolas mesturadas. Imaxinámolas primeiro na cabeza e despois fixemos un debuxo que representaría o conxunto de todas esas palabras. Para o noso alumnado con necesidades, imprimimos as imaxes das palabras e en vez de un debuxo, pois crearon un collage. Na área de música realizamos un exercicio de movimento no que as crianzas tiñan que representar co corpo esas palabras que a mestra pois ia dicindo en alto. Na mentres isto se estaba, tentamos de novo conseguir a novela Teoría de xogos, pero non o conseguimos. Recuperamos de novo a temática desa novela e pensamos en que sería interesante buscar 5 personaxes e describir como se sentirían ante os cambios sociais que están acontecendo nos nosos días, como actualizando un pouco a novela de Luisa. O primeiro paso foi indagar moito na vida e obra de Luisa Villalta. O segundo, dende a área de ciencias, identificar algúns cambios sociais importantes como, por exemplo, o conflicto de Palestina, o empoderamento da muller, a situación do galego, e os problemas medioambientais que xeran os eólicos ou a construción de macrocelulosas no noso territorio. O alumnado buscou os personaxes e, nun primeiro momento, valoraron a idea de que todos foran animais, porque tiñan un que podría ser para eles o papagaio, que era un libro de Luisa, pero enseguida observaron as súas investigacións e máis as palabras do primeiro dictado que fixéramos en linguas e decidiron que as personaxes serían abstractas e inventadas. Así foi como xurdiron como personaxes a lingua galega, a alma de violino, o papagaio, o silencio e o compromiso. Antes de elaborar os textos, teatralizamos e dramatizamos na aula os personaxes poñéndose en situación. Mais ben foi así como practica. Se foses a lingua galega hoxendía, como estarías? E alguén dixo, pois triste, e alguén preguntou, por qué? Pois porque a veces non se fala moito. Pois así comezou todo. Poñéndolle voz triste á lingua galega. A cada personaxe asociámoslle unha emoción. E no podcast a lingua galega quéixase de que non a falan moito. A verdade é que somos unhas visionarias tendo en conta os informes que viron a luz fai pouco. E pensamos, que diría Luisa?
pois recitaría algo para defendela. Así que creamos o personaxe de Luisa, devolvimoslle a vida, que falaba un pouco tamén dende o máis alá, e ao que despois lle puxemos un efecto especial. Os personaxes todos sinten emocións tristes, agás o compromiso que tenta traernos a esperanza. O compromiso, para animalos, preséntalle as supervillaltas, que son as alumnas do Foxo que saben moito sobre Luisa Villalta. As supervillaltas chegan á radio para explicar todo o que se fai no cole para conseguir un mundo mellor. Falar galego, resolver os conflictos falando, coidar do medio. As personaxes recuperan o alento e póñense contentas. Unha vez dramatizado todo isto, en directo na aula, pois fomos escribindo o texto no papel. Para poder estudalo, realizamos a escaleta. A escaleta é a orde do contido do programa. O alumnado ten unha escaleta para cada tipo de programa e sempre está a súa disposición na radio, pero para esta ocasión creamos unha especial que contén pois, os elementos clave dun programa, que son, por exemplo, a introdución, presentación do que se vai realizar, o contido e a despedida. A verdade é que practicamos un montón en todos os espazos e recunchos do cole, en todo canto tempo tiñamos. Borramos cousas, escribíamos outras, dramatizábamos diante do micro, fora, e cando pensábamos que estaba xa todo medio preparado, pois puxémonos a gravar. Foi un proceso complexo porque tamén decidimos meterlle efectos sonoros ao final, algúns filtros, repetir as grabacións, ensaiar máis rápido. Tamén foi un proceso moi divertido porque había veces nos que xa entrábamos en bucle e pois borrábamos cousas outra vez, metíamos máis e así. O último paso de todos foi pensar na difusión. E o programa, pois, presentámoslo ao concurso de podcast, resultamos gañadoras na nosa categoría, difundímolo tamén en Foxo nas Ondas, e con este código QR, pois, puxémolo diante do mural na entrada para que os pais, cando viñesen, pois, puderan escanealo e escoitalo. E tamén quedou constancia de todo o que fixemos na radio na revista do cole. Fomos convidadas á radio local nun programa que se chama O Recuncho da Lingua, realizamos o noso podcast en directo e foi toda unha experiencia maravillosa. E como colofón final, pois conectámonos en directo dende o noso estudio de radio con Radio Estrada no programa Salta da Cama de Pablo García, no que nos realizaron unha entrevista sobre o proceso de creación do podcast. Todo o alumnado e todo o profesorado do colexio nos escoitou, incluso as nosas familias, e foi, a verdade, que bastante emocionante. Bueno, Foxo nas Ondas medrou xa hoxe un poquinho máis o estar aquí presentando este traballo, pero o seu obxectivo é seguir mellorando e tecendo lazos entre toda a comunidade educativa e xunto coas escolas da contorna. Temos moitas cousas abertas para este curso. Entre elas está pendente de aprobarse unha colaboración con un programa na radio local e estamos preparando novas entrevistas e queremos editar podcast máis a miúdo, sempre que o tempo non o permita, que vamos sempre a tope. Eu dende aquí pois quería animarvos a iniciarvos no programa de Radio na Biblio, porque ademais de ser unha ferramenta óptima para traballar a expresión oral, a escrita, a ficción sonora e promover a competencia mediática e informacional, pois a verdade é que é un elemento moi motivador para o alumnado e tamén para o propio profesorado que nos lanzamos a facer teatro, como a nós, que partimos de cero e fomos capaces de realizar todo isto, non? E ata aquí a nosa experiencia en Radio na Biblio, espero que vos gustase. Por control de tempo, vamos deixar se hai preguntas para o final. Ahora vai a presentar Dulce a súa experiencia,
que está desenvolta, como vos dixen ao principio, no CEID Nicolás del Río de Cedeira. Ola, boas tardes. Eu chamome Dulce Carro, estou na Biblioteca Escolar Carlos Labraña, do CEI Nicolás del Río. A nosa biblioteca chamase Carlos Labraña porque dali Carlos Labraña, o dramaturgo e escritor de teatro, que vin abaixo un montón de obras súas que vos convido pois a que representedes nas escolas. A nosa radio chamase Radio Experimental porque nun barrio da nosa vila de Cedeira fai moitísimos anos existían unhas ondas experimentais e na súa honra pois quixémoslle poñer este nome á nosa radio. A nosa radio non nace, é dicir, cando empezamos non temos un espacio físico na escola de radio. Estaban, pois, donde facía falta, pois, se íbamos a gravar algo á praia, pois, dun proxecto ou do que fose, pois, ali levábamos os micros e ali gravábamos. Se íbamos ao museo facer, pois, algunha entrevista ou a calquera sitio, aló levábamos o micro e se facía. Non tiña un espacio físico. E así empezamos durante moito tempo, hasta que, bueno, pasaron os anos e quedou libre unha pequena sala que usábamos pois para guardar material. Librouse moi chiquitita, unha cousa moi pequena. E librouse e entón decidimos ali pois montar unha pequena aula, unha pequena sala de radio. E aí sonorizamos, comprouse material, non tiñamos daquela, non estábamos en radio na Biblio. Foi, bueno, pois porque víamos a necesidade de que sí, daquela xa necesitábamos un espazo e quedar aquel libre. E é na primeira foto que vedes, pois ali é o noso primeiro espazo. Logo, ano pasado, gañamos o concurso de podcast de Radios na Biblio e quedaba outra aula máis grande, baleira, e entón decidimos pois ampliar, é dicir, agora temos, bueno, o noso centro é un centro con 3 edificios, é un centro moi grande, de liña 2, liña 3, con moito alumnado. Entón, ali decidimos poñer outra sala de teatro, de radio, e, bueno, que aínda estamos acabando de montar, pero que, bueno, xa se gravou nela e xa se está traballando nela. Pero, como vos digo, a radio está en todos lados, por iso puxemos hai unha foto tamén dunha obra de teatro, das moitas que se fan na biblioteca, na escola, porque a radio é un recurso que podes usar para todo, para un montón de cousas. E no teatro, pois ten moito uso a radio. Iso, pois, por exemplo, aquí, esta fotografía é de fai moitísimos anos antes de existir ningunha radio na escola, pois que salimos e fixo unha rapeta, estábamos con un proxecto, se fixo en colaboración co museo unha rapetada, e fomos a lo gravar para que nos explicaran pois en que consistía. Levarmos os micros e logo montamos un programita. A radio como medio de comunicación é un recurso iso, que podes traballar radioteatro, noticias, poesía, proxectos, o inunda todo.
pode estar en casi calquera actividade. Por exemplo, ano pasado, con un proxecto que fixemos que se chama Música Maestro, que queríamos recoller unha canción. Entón, fomos a unha actividade que fan os maiores da nosa vila, en un espazo que teñen neles para xogar a baralla e tal, pois fomos aló e cantamos todos xuntos. E esa canción quedou gravada para poder ter pois unha guía para poder aprendelo todo o alumnado do centro. E iso é unha actividade tamén de radio. Agora, eu o que vos quería, máis que nada, o que quería facer nesta intervención nosa, da nosa escola, da nosa biblioteca, é explicar un pouquiño o proceso de construción para quen desexa comezar na radio, pois os pasos que nosotros, que no noso centro creemos necesarios para poder empezar a facer un programa, non? Que estes son os puntos: a documentación, a escritura da escaleta, a música e o son, implicar as familias e as diferentes axentes sociais, un traballo de voces e posterior grabación, a edición e a difusión, que é importantísima. Entón, pois vamos ir falando de cada un destes puntos e lo enlazando pois con pequenas cousiñas que nosotros fixemos dende a biblioteca. O primeiro, hai que saber que a biblioteca ter moi claro que é o centro neurálxico de onde parte pois toda a documentación, e a documentación non só está nun libro, senón está de forma oral, en imaxes, de moitísimas maneiras pode chegar a documentación á biblioteca. Cando propoñemos facerlle unha actividade ao alumnado, nos cercamos esa información, incluso o profesorado, cando lle presentamos un proxecto. Cercamos un pouco a información, é dicir, o filtro de búsqueda está reducido, non deixamos todo aberto. A rapazada, posteriormente, vai recollendo o que lle parece máis importante, o que considera importante, pero tendo en conta que pensade, bueno, todos somos mestres aquí, e para a rapazada, ao principio, todo é importante. Entón, iso, pois hai que ensinarlles a ir escollendo que é o máis importante do superfluo. Usamos técnicas para, como por exemplo, comprendo e selecciono, para que vayan aprendendo que é o máis relevante, que é o máis importante e que é accesorio. Isto pasa por un proceso de revisión constante, hasta que chegan a un texto casi final, que o fan primeiro un pequeno grupo, e despois xa o abrimos a toda unha aula en asamblea, pois para acabar de limar ese texto de documentación, non recollida. Por exemplo, un proxecto que fixemos estábamos traballando Campos Arridal no noso pobo, pois atoparon un xacente arqueolóxico que está no Campos Arridal e que agora xa leva moitas fases de excavación, pero isto foi casi o inicio, entón nos facíamos moitas preguntas. E, bueno, pois se fixo un proxecto sobre iso e decidimos facer un radioteatro. Entón, aquí vos vou poñer un anaquiño dun dos programas que fixemos coa colaboración. Este é un programa que se fixo en colaboración co alumnado do instituto, alumnado da escola e un axente social, un adulto, pois que veu gravar con nós. Vos vou poñer un trocito do programa para que escoitedes o inicio. Logo está todo no blog de Biblio e ali podedes escoitar todo máis extensamente. Como? É noite no campo do Castro, é noite de treboada na punta Sarridal, o mar bate nos penedos, os lóstrigos vense ao lonxe. Todo está en silencio na aldea, despois dunha dura xornada de traballo. Os habitantes acubillanse diante do lume para sacar o frío do corpo.
e escoitar as historias do bardo, que xa levamos días de visita. Que historias conta este bardo? Semella ser o mellor da contorna. E que ben toca a arpa. Os nenos tiranlle o sallo para facelo falar, pero este bardo ten os seus tempos, non se apura nunca. As súas historias son tan terroríficas como fermosas, historias de moito, moito tempo atrás. Ese é o meu sitio, quero me sentar ao carón do bardo. Que che dixo? Eu estaba primeiro, así que non me movo. Pero eu son maior e hoxe collín máis cangrexos que ti na ribeira. E son máis forte. Gañei o meu brazalete porque son o máis forte de toda a rapazada da aldea. Rapaces, deixa de pelexar. Todos imos escoitar ao... Bueno, un anaquiño para que vexades. Pois tiñan aquí 7 ou 8 anos. Bueno, logo o segundo punto é a escritura da escaleta. Dependendo do tipo de programa que desexedes facer, vades a ter que usar un tipo de escrita ou outra. Non é o mismo escribir un programa de noticias, un programa de unha entrevista, ou escribir radioteatro, ou facer un programa de poesía. Cambia totalmente a forma ou o estilo da escrita. Hai que contemplar dende o inicio, dende que vas a facer unha escaleta. A escaleta é, digamos, como falaba ela, pois a orden donde vas escribindo todo o texto que se vai a gravar na radio, que inclúe os sons, pois as persoas que se van a meter dentro dese programa. Dende o principio tens que saber se van a intervir familias ou axentes sociais. E quenes van a ser, cantas intervencións vai haber. Vale, o máis ten que estar, iso te lo que ter o máis atado posible, saber para cantas persoas vai ser, todo. Despois hai que facer ao comezo un montón de borradores de apoios á escritura para o alumnado. Non é o mismo unha escritura dunha escaleta para un neno que vai en segundo que para un que vai en sexto. Entón, sobre todo apoios á ortografía, nosotros primeiro, segundo, terceiro, teñen moitísimos apoios á ortografía mentras van escribindo. Cando van sendo máis grandes, pois como son os tipos de texto, como tes que redactar diferentes tipos de texto. E logo, facer unha revisión final e todos os participantes na escaleta pois deciden se eso lles parece correcto, se queren cambiar algo, pois para xa poder pasar a limpo e ter un texto definitivo, non? Logo, é moi importante contemplar a duración do programa, porque nosotros, ao comezo, pecamos moito de facer programas moi longos. Igual, facíamos programas de 20 e pico minutos ou media hora. Estaban señais e con un montón de seccións. Pero, que pasa? Quen xos vai a escoitar? Pois, moi poucas persoas. Moi poucas persoas e a intención é que chegue a moitísimas persoas, a canto máis mellor. Entón, os podcasts, os programas de 5 minutos resultan estupendamente. Sempre que poidades teñir un programa ese tempo, 5, 10 como moito. Hai que ter en conta tamén os tempos dos sons que se engaden aí e tamén as entradas, as saídas e as pausas, porque hai momentos en que o silencio é necesario nun podcast, que haxa un momento de silencio, unha pausa, e a escaleta, cando alumnado, profesorado, collemos unha escaleta, ten que ser dinámica, ten que ser práctica, ten que estar moi claro todo o que vai ali, que vayas, é dicir, quen intervén, a quen lle toca, que texto lle toca, se vai haber un son antes ou un son despois. Toda esa parte é importantísima que esteña escrita na escaleta e que todos os participantes que están ali grabando a teñan de man. Nosotros traballamos con alumnado infantil hasta sexto e de primaria hasta sexto e traballan coa escaleta ali aínda que a saiban o que teñen que dicir e logo pois poidan medianamente pois igual improvisar algo, a escaleta ya la deixamos na mesa, a teñen ali diante deles. Outro programa, por exemplo, aquí vos ensino unhas fotografías, unha nota e un cartaz.
fixemos un programa que se chama Música, Poesía e Estrellas, que quería imitar un programa que había en Ferrol fai moitísimos anos, que lle chamaban Música e Estrellas, e donde a xente se dedicaba, non? Se dedicaba a pequenas, bueno, pois cartas, e nosotros lle dimos a volta e fixemos que as familias e o alumnado pois se dedicara a versos de Rosalía. Avisamos ás familias e les mandamos unha nota. Hai que explicar moi ben a intervención que queres que fagan as persoas, ten que estar moi claro, e o difundimos e en vez de un programa nos saliron 10, porque as intervencións foron inmensas. Entón fixemos 10 programas curtiños. Por aquí é un cachiño do primeiro programa. A ver se dá tempo, non vai dar tempo a moito, pero bueno, vos poño uns segunditos. Se me foi. Un programa de radio experimental. Benvidos e benvidas sexan. Música, Poesía e Estrelas é un programa realizado por toda a comunidade educativa para agasallar a nosa ilustre Rosalía de Castro. Ela non necesita presentación, é o noso patrimonio. Ainda así non hai mellores verbas para definila que as súas. Solo cantos de independencia e libertad han balbucido mis labios. Aunque alrededor hubiese sentido, desde la cuna ya, el ruido de las cadenas que debían aprisionarme para siempre. Damos paso a unas desde 14. Vale. Aquí participou o alumnado dende 3 anos a 12 anos. Participou toda a escola. E familias, evidentemente, que tamén viñeron a gravar e a dedicar. Despois, é importantísimo, para min é a parte máis complicada, a música e o son, porque hai que ser moi escrupuloso, porque non podes meter a música dunha persoa sin autorización. Entón, os sons teñen que ser fiéis e as músicas que vas a poñer ao que estás transmitindo. Tens que pensar en que vas a contar e que tipo de música ou de sons son necesarios. E sempre teñen que ser cancións liberadas, software libre, pezas de fai 100 anos atrás, que xa non terías problema, ou gravar a música co teu alumnado. Nosotros temos a sorte de que Cedeira é unha vila onde a música, pois igual que comemos todos os días, pois en Cedeira se canta e se toca todos os días. Entón, temos moita facilidade para ter música en directo. E solicitamos moitísimo e contamos moitísimo coa colaboración das familias e dos axentes sociais. Non sabedes o que podedes conseguir se tedes as mans abertas a recibir a xente dos vosos povos e das vosas vilas, porque hai xente que pode aportar, pero moitísimas cousas. Aquí non me vou parar moito a contarvos de cada un, pero eu puxen 6 sitios, 6 listados webs nos que podedes atopar música libre. Hai tamén de sons libres, algúns teñen xa na páxina ti podes poñer o que queres buscar e che sale o listado, e en outros tes que máis ou menos saber, pois quero isto concretamente. E pois son Pisabal, bueno, eu de inglés, Mister, Free Music Archive, Incompetent, Open Music Archive, Hostware, que este é un artista que colga as súas cancións da súa autoría. Nosotros priorizamos o que vos dicía, a interpretación propia. Igual tú non estás pensando naquel momento, aquí, cando os nenos gravaron Imagine, de John Lennon, a gravaron pois con outra intención, pois era iso, para aprender, para tocar, para divertir. Nunca se pensou en que fose un programa de radio, pero igual é unha batería de música na que nos guardamos e a deixamos, pois que nunca se sabe cando vas a necesitar para un programa de radio. Tamén fixemos a radio, tamén está, nosotros polo Nadal solemos facer como un pequeno anuncio, non?
para felicitar o Nadal ou neste caso foi pois para agasallar a paz. Entón, co alumnado se fixo a traducción da canción que canten los niños coa axuda de evidentemente somos un centro grande, hai moitos profes colaborando, intentamos que participe a maior parte do alumnado en todo, pero bueno, hai cousas en que participan uns cursos, outras que noutros, nos proxectos sí que participamos todos, e aquí se fixo con 3 grupos de alumnado a traducción da canción que canten los niños, a cantamos e a gravamos en radio, e en cada verso se iba pensando que imaxen, que fotografía, que actividade facíamos para representar iso. Vos vou poñer un trociño. Perdón. A escaleta é a mesma canción. Bueno, ai, perdón, que se me vai para adiante. Tamén temos a ecovolumen. Vale, hai que baixar. Vale, bien. Tamén temos aí na fotografía a José de Vigo, que nós fixemos biblioteca humana. Antes de haber lectura familias, xa facíamos biblioteca humana e facíamos libros coas familias, libros contados, é dicir, eles eran o seu propio libro, contaban historias. Entón, aquí José de Vigo pois nos viñera a contar unha historia e como tamén toca a guitarra, pois nos cantara. Despois, coas aboas, fixemos programas de radio, tamén gravamos ali unha canción que nos interesaba. Bueno, intentamos que a interpretación propia o que temos nosotros na vila, sacarlle un maior partido, porque logo son sons que podemos usar na radio. Implicar a familias e as entes sociais, sempre, como facemos? Pois primeiro anunciamos a actividade, non? Para solicitar a colaboración. Escribimos unha nota, unha carta, como aquela que vistes, por exemplo, explicando detalladamente o que se solicita. Non o podedes, hai que ceñirse e explicarlles moi ben o que se quere facer, porque se o poñemos moi aberto, pois igual non se implican porque non saben exactamente que nos poden ofrecer. Hai que contar coas persoas que se ofrecen cando tes o listado desas persoas que se che apuntaron, pois contar con elas e explicarlles ben cal vai a ser a súa aportación, sempre solicitar autorizacións e grabacións de voz, tanto do alumnado como das familias, como dos xentes sociais.
e acordar día, hora, espazo no que van a realizar a grabación, que quede todo ben atado. E entón xa nos poñemos a realizar a grabación. Aquí, por exemplo, temos a Pablo Rañales, que unha vez veu e lle fixemos unha entrevista sobre o libro de Ciervos de Tinta. Resulta que se pasou pola Biblio por ver a nosa biblioteca e xa o pillamos casi in situ ali. Despois, outra fotografía con Mónica e Pamela Lafuentes, que son dúas atletas que están nunha escola en Apader, alo en Cedeira, unha escola para alumnado con discapacidade intelectual, e viñeron, convidámoslas á escola porque estábamos facendo un proxecto das mulleres no deporte e convidámoslas a vir facer unha entrevista. Quique Vázquez, que é un dinamizador cultural da vila, traballa no Concello de Cedeira e con el sempre tiramos de man para convidalo para facer cousiñas. Ensino aí un cartel máis outra nota para que vexades, se ven moi pequenas, pero bueno, vai estar a presentación polo que eu entendo en aberto. Sí. Copiade todo o que queirades, é como mellor se aprende. E sempre eu creo que no que é o traballo coas familias e coas axentes sociais, reducida a explicar moito, moi concretamente o que queredes. E vades a ter aportacións magníficas, de verdade que hai moitísimas familias dispostas a colaborar e a vir, e non só, nosotros nos demos conta que non son só familias de alumnado que nos temos no cole, hai moitísima xente maior que está encantada de vir á escola e pasar tempo na escola, pasar tempo contándolle contos aos nenos, facendo un obradoiro. Entón, tirade de toda esa xente, porque tedes aí un recurso inmenso e como cada vez temos menos profesorado de onde tirar, pois hai que tirar de outros lados. É importantísimo tamén o traballo de voces e a posterior grabación. Nosotros empezamos pois que leen a escaleta, e teñen que ter moi claro o que queren transmitir esa escaleta, porque entender a mensaxe que eles van a transmitir. Entón, hai que traballar moi ben as voces das personaxes. Se, por exemplo, fan radioteatro, pois igual que no teatro se teñen que poñer no sitio. Se son locutores, se teñen que poñer no sitio de un locutor. Se son presentadores, se teñen que poñer no sitio desas persoas. Teñen que traballar moi ben o timbre, o tono, a intensidade. Hai que exagerar un montón. É mellor que os deixedes exagerar moitísimo, porque cando chegan aquí se van a baixar un pouco. E depende do tipo de programa a gravar, pois enfatizas dun xeito ou do outro. Hai que permitir que iso, que desenvolvan a súa imaginación e ornamenten. Igual están practicando e de repente soltan algo, pois igual é interesante poñelo aí, igual aquelo pois queda señal para o texto. Entón tamén hai que deixalos que o que se lles vai ocorrendo, que o saquen e que o vayan limalos se é necesario, pero deixalos que eles tamén poñan aí nese momento xa da grabación. Ás veces neses directos salen cousas, frases ou palabras moi chulas. E hai que ensinarlles iso, todos os xestos. Ali na radio non te ves, entón o que che está escoitando les teñe que estar moi claro que o que está escoitando ten solo con escoitalos saber todo o que tú lles queres dicir, e ás veces falando pois gesticulamos, pero eses xestos os hai que sustituir por onomatopeyas. E o traballo da pronunciación é vital. Cando pronuncian ben, cando está o texto traballado e hai unha boa pronuncia, queda magnífico. Non teñen que saber, nosotros tenemos moitísimo alumnado estranxeiro que está aprendendo galego, pero hai, se os escoitades, falar a eles en galego intentando facer esa boa pronunciación, e que dá gusto escoitalos.
a compenetración das persoas que están ali dentro na sala de radio grabando ten que ser grande, teñen que sentirse cómodos, hai que romper, que non podes entrar e estar tenso, hai que entrar moitas veces, facelo, se é posible, facelo moitas veces para que entren relaxados e tranquilos, vexan que estar ali é como estar no espacio da aula tranquilos. Hai que traballar moitos sinais, miradas, é dicir, cando che toca a ti, cando vas ti, cando vou eu, sin falar, pois nos temos que ir acoplando todos, dicirnos a quen lle toca, porque se o dades grabado nosotros, con nenos pequeñinos che costa un pouco máis, pero se o programa podes gravar dun tirón, é fenómeno. E eso pois, se eles están ben compenetrados e quen entra con eles tamén, sí que se consigue. E as grabacións e a escoita, pois iso, que en ocasións que tamén hai que repetir e non pasa nada. Se é un programa en directo, pois non podes, pero se non, pois sí, incluso ben, porque os erros son oportunidades de aprendizaxe e está genial. Teñen no que ver que iso, que un erro, pois que non pasa nada, todos cometemos erros. E, bueno, aquí vos mostramos unhas fotos de nenos grabando, este é un cartaz de difusión dun podcast, nos dous ambientes de radio. Incluso chegamos a facer, por exemplo, un libro. Editouse, bueno, xa editamos 2 libros, pero este é un deles que o rapaz que vos ensinei antes, Quique Vázquez, con Diego Cheda, que é o papá dunhas semelgas, que agora xa non están no cole, pero estuve hasta fai pouco. Ao principio comezaron con Tonino cantándolle unha canción aos nenos de 3 anos, que é esta canción, ua, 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 bueno, o canto fatal, bueno, pero falaba de Percebiño. Percebiño, por certo, é a nosa mascota da biblioteca. Iso empezou un ano. Primeiro cantaron a canción. Despois de cantar a canción, dixemos, quedaba señal a canción, pois poñerlle imaxes, facer imaxes e que fora o texto da canción. Pois iso outro ano. E así fomos facendo cousiñas sobre esta canción todos os anos, convidamos as familias a facer, a cantar a canción e a dramatizala por lugares da vila, ou seja, os nenos e as familias, e despois editouse o libro tamén, que se repartiu entre todos os nenos da escola. Esta é a canción. Esa é a nosa vila, que podedes vir á escola e á biblioteca cando que irades. Vivo nunha rocha onde bate o mar. Gústame ir á escola, aprender a xogar. O Castro, do que vos falei antes. A biblioteca e sempre vou a ter nos finais sempre rodea. Ua, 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 eu camiño pola beira rúa. Ua, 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 eu camiño pola beira rúa. Ua, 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 eu camiño pola beira rúa. Ua, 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 sempre a escola a tomar. Cando estou na rúa e quero cruzar, busco rayas blancas inspiradas notar a unha persoa vou a mirar. Miro a un lado, miro a outro, e cando os coches paran, comento a cruzar. Ua, ua, eu camiño pola beira rúa. Ua, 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 eu camiño pola beira rúa. Ua, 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 eu camiño pola Participa todo o alumnado. Ua, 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 desde a escola ata o fogar.
semáforo non podo duvidar. A seguridade é o principal. Se a luz vermella teño que parar. Cando cambiaré, miro los lados del tren, cos coches xa vendido, é la más corrido, xa podo cruzar. Rúa, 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 eu camiño pola beira, rúa, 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 el camiño pola beira, rúa, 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 el camiño pola beira, rúa, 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 vende a sola a tomar. Quedades convidados a vir cando que irades, Bueno, outra cousa da que non puxen nun punto é a inclusión, porque aínda non é unha realidade, nos queda moito por andar, tanto na educación como na sociedade, na política, na conciencia pública, e hai que intentar todas as formas de que todos os nenos participen. Ás veces te tes que meter na radio con un neno solo, ou tes que meter a ese neno con este outro neno que sabes que así que vai funcionar. E hai que buscar de facer todas as adaptacións necesarias para que participen todas e todos. E logo xa casi ao final, a edición e a difusión, pois hai ocasións en que participa, que me perdín aquí, en que a edición a realizamos os mestres e hai outras en que os metes aos nenos máis maiores en radio e con axuda, pois son eles os que fan a edición do programa. Nos usamos Audacity para gravar, difundimos en iVoox, igual que eles, e pode pasar tamén que un programa pois se este editando ao mesmo tempo que se está gravando. Por exemplo, tuvemos grabacións o ano pasado veu Radio Voz, fai 2 veu Radio Voz, fixemos tamén con eles un programa pois que se editaba ao mesmo momento. A edición posterior che permite engadir músicas, che permite facer pequenas correccións. Hai outras aplicacións como con Canva agora que tamén podes usalo e che permite incluso gravar, non? E para o teatro, pois creo que dá moito xogo Canva. Despois utilizamos tamén para difundir cartaces, o WhatsApp do Concello de Cedeira, que o temos todo o pobo, a páxina web da escola, o blog de biblioteca, as redes sociais que estamos en Facebook e en Twitter, e, bueno, pois cartelería, todo o que podemos para que o programa sexa escoitado non só polas familias da escola, sino que se pode chegar pois a máis xente moito mellor. Aí tes un cartaz, por exemplo, para as actividades, unha das cancións ali vedes unha fotografía con unhos rectángulos aí escritos onde se van a colocar, pois todo ten que estar, cando vas, por exemplo, quixemos gravar unha canción no ano pasado para o proxecto de Música Maestro, todo ten que estar medido de como va a facer. A organización é moi importante, porque iso axuda a que todo saia, pois o mellor posible. Tamén lles mandamos entradas para o teatro e a familias, é unha forma de difusión, e en tempos de coronavirus nos pillou con moitos teatros, pero con unha obra que xa casi tiñamos. Que fixemos? Pois fixemos radioteatro dende as casas. Entón o alumnado mandou fotografías deles disfrazados, fixos debuxos do decorado. O texto xa estaba ensaiado, se gravou e cada familia mandou todas as grabacións e se fixo todo un montaxe que hoxe en día, se isto pasa, eu creo que colapso, pero naquel momento non tiñamos outra cosa que facer, aprendimos de audiovisuais e de radios un montón. E este é o programa dunha obra de teatro, Estrela Fugaz, de Carlos Labraña. Estrela Fugaz, unha obra
Vou mostrar un trocito. Ele é Carlos Labraña. De cuarto A. Un trocito aquí que vaya polo medio para que vexades. Non. Non. Son moitas. É unha choiva de estrelas fugaces. Nunca tal vira. Vaites, que fermoso! Porque podedes ver que teatro podedelo facer e radioteatro. máis que un pandeiro vello. Va que non. Pas, pallas. Pas, pallas. Se me escoitas ben agora. Nada ben quen se demora, er de cura cazar. E todo foi grabado e mandado, é dicir, polas familias. E, bueno, e é moi importante avaliar. Nos avaliamos con formularios de Google Form e coas mensaxes cando difundimos de gústame, non me gusta, e así, pois, se algo pois non ten moitos gústame ou non me gusta, ou nos dicen pois que non foi ben, pois esa actividade pois xa non a volves a facer, ou a melloras ou faz de outra maneira. Mirade, aquí pois, temos unha aula dentro da escola, tamén da biblioteca, temos unha aula de teatro que, aparte de ir ao auditorio, porque cando son moitísimas familias vamos ao auditorio, pero tamén facemos, cando pois é para representar ya un curso ou a 2 cursos, no mismo centro, montamos unha, non sei que lle pasa, queda aí pillado, montamos unha aula de teatro e que nos vale, pois tamén, aí están grabando unha canción, era moito alumnado, daquelas aínda non tiñamos a sala grande de radio e o montaron aí. E, bueno, sin máis, vos convido a pasar pola nosa biblioteca, dar as gracias á asesoría por contar con nosotros e bueno, Teríamos ahora 5 minutiños, por se alguén ten algunha pregunta que facer, e aproveitar para contestala. Vamos co tempos moi xustos, pero estou moi sorprendida de que está cumplindo moi ben os horarios. Sí. Para crear un espazo de radio, refíreste. Vais che ser máis fácil económicamente de asumir e de sonorizar un espazo pequeno. No espazo pequeno, apretado, sacando as sillas, nos temos metido un aula, Sí, pero bueno, eu faloche do primeiro espazo que montamos eu que sei, pois serán estas 2 mesas xuntas e as pos, é chiquitito, chiquitito, chiquitito. Logo montamos outro máis grande, o problema é sonorizar e que che quede ben sonorizado e comprar un material que sexa bo, que o conserves durante anos. E fomos ao principio pouco a pouco, por exemplo, os cascos, que agora poñen cascos, nos ao principio non tiñamos cascos. O que máis nos pareceu máis importante era sonorizar. Fomos, compráramos unha mesa, sonorizar e o ordenador e gravamos aí co Audacity. Temos 2 pantallas, iso sí, porque así non a vas mirando no outro. E, bueno, pois nosotros co pequeno, eu creo que hai xente que sigue tendo grande e tendo pequeno, hai xente que sigue indo pequeno porque o pequeno está mellor montado de momento que o grande, porque a nivel custo pois foi menor, o custo era menos inversión de cartos. Ahora, claro, depende de que tipo de centro teñas. Se é un centro moi grande, pois igual vos convén unha cousa intermedia. Nosotros sí que é certo que notamos moitas veces, antes de ter agora o espacio máis grande, necesidade de ter un sitio máis grande. Entón, se vai ser a primeira vez que o montes, sin pasarte co espacio, unha cousa tamaño medio,
O que pasa que ás veces nos centros tampouco tes máis disponibilidade que aquel sitio. Entón te tes que adaptar ao que tes. Eu igual separaría o que é a cabina de insonorización onde tes os micrófonos e a entrada do que é a mesa de son e así, para que poidas ter dous espacios diferentes e por un lado estás grabando mellor ou conectándote en directo e fora estás traballando cos mandos. Entón eso sería moi interesante, como crear dous espacios. Algúna pregunta máis? Nada, pois, se non hai máis preguntas, solamente queda dar as grazas e decir que creo que un bo resumo sería que os recursos son importantes, pero aquí se transmitiu ilusión, paixón, e con eso se logra todo. Grazas,